Hola, don Gelati. Estiven pensando, que che parece se facemos un novo xogo de Maxa cos teus 4 xeados favoritos, os que ti queiras. E se nos estás vendo dende a túa casa e nos queres acompañar neste xogo de Maxa, tan só tes que buscar unha baralla de cartas e sacar 4 desas cartas. Pero ollo, mellor que seña unha baralla bella, porque imos romper as cartas. Se o prefires, podes coller un folio, recortar 4 pedazos de papel máis ou menos iguais e en cada un deles escribir un sabor de un xeado, os que ti queiras: chocolate, fresa, vainilla, nata, turrón. Ti escolles, son os teus sabores favoritos. Se xa tes as 4 cartas ou os 4 papéis, quero que os poñas cara abaixo de forma que non se vexa o que ten escrito. Xúntaos todos e rompeos pola metade, quedándoche unha metade de 4 na man esquerda e unha metade de 4 na man dereita. Agora, con esas 2 metades, o que temos que facer é poñer unha enriba da outra. A esquerda na dereita ou a dereita na esquerda. Ti decides. Agora que tes un montón grande, colle, por exemplo, 3 cartas da parte de arriba e méteas no medio de todas as demais. E a seguinte carta que che queda arriba, quero que a retires e a agardes no teu peto ou nun sitio onde ninguén a poida tocar. Xa que ti máis eu somos 2, don Gelati, quero que collas 2 cartas da parte de arriba dese paquete e as metas polo medio. Moi ben, se nos sigues dende a casa, fai o mesmo: 2 papeliños de arriba e os metes no medio. O seguinte paso é só para quen está seguindo o xogo dende a súa casa. Tes que coller a carta de arriba e cambiala pola que colleu tamén a persoa que tes ao lado. Esa carta que el che deu ou ela, podes poñela no medio do montón ou deixala arriba. Ti decides. Toca xogar o xogo da Margarida. Coñecédelo, verdade? Ese de quéreme, non me quere. Pero ímolo facer con cartas e dunha forma diferente. Collemos a carta de arriba e a poñemos abaixo. A seguinte carta lanzámola polo aire. A seguinte carta poñémola abaixo. A seguinte lanzámola ao aire. A seguinte abaixo. A seguinte polo aire, e así até o final, até que só nos quede unha carta na man. Agora que só che queda unha carta na man, ou media carta, mellor dito, despois de lanzar as cartas polo aire, pasar de arriba a baixo, meter polo medio, intercambiar cartas con quen tiñamos ao lado, e facer un montón de voltas, quédanos só esa. Lembras que tiñamos unha apartada dende o comezo? É o momento de que collas esa outra metade e a xuntes para comprobar que as 2 metades corresponden coa mesma carta. Iso é, acabas de vivir a Maxa nas túas propias mans. Moitas gracias e ate outra.